Hola, eu son Iria Misa e hoxe vou ler neste vídeo un anaquiño da obra A xente da Barreira de Ricardo Carballo Calero, autor ao que este ano lle dedicamos o Día das Letras Galegas. Vou ler en concreto do capítulo 6 que se titula Lembranzas. Don Armando lle non deixaba desexar ren e la tiña máis roupa que ocasión para poñela e máis alfaias das que podía ordinariamente lucir. Don Armando encarregábase da outra administración da casa e la bastaba despensa, mercaba, pagaba e cobraba, dispuña cantos cochos tiñanse de cebar, que galos se deixaren para capóns, o trigo que se debía cocer, as patacas que era mester plantar. Mais no miúdo se non metía, o miúdo era cousa de mulleres. Cando Ila chegou á Barreira, Rosario entregoulle as chaves e amosoulle as moreas de sabáns, a caixa dos cobertos de prata, as ringleiras de confeituras, o alzadeiro en que repousaban os untos de dúas cebas. De boa gana houbera deixado Mercedes a Rosario o goberno de todo aquilo, mas cumprindo os mandados da súa nai, e para que non a ollaran como unha nubayá, tenciou dispor de aquilas cousas. Pouco se sostivo no seu papel e a cuñada recobrou os seus poderes. Mais Ila era a dona e a cuñada yo lembraba sempre. Ende xamais tiña Rosario para Mercedes unha verba de censura. Somente falaba moito da súa propia nai, a filla do marqués, a que ninguén vira sen os encaixes sobor dos cabelos, a que ninguén falaba senón con un respeitoso falago. A Rosario non lle daba sinais de emocións para dor ou para ledicia. Presenciaba impasible os acontecimentos da vida de Mercedes. Moitos bicos e saúde para todos e para todas. Oxalá nos vexamos pronto nas rúas.